as escritoras galegas, ademais neste momento, son un reflexo dun forte pulo cultural. Tecen relatos que nós, as mulleres, queremos contar e publicar. Pero lembrolle que foi ela que me dixo que ter unha mellor amiga é como o amor. Ela, sin deixar de mirarme, respóndeme que ela dixo amor e non marido. A marital corrección, que permitía aos maridos o uso dos malos tratos físicos ou psicolóxicos, sempre que fosen co obxectivo de corrixir o mal comportamento das súas esposas. Grazas, poetas, escritoras, mulleres, amigas, que sodes capaces de pôr en palabras todo aquilo que as demais, ás veces, non sabemos como nomear. E pensaba na bronca que me ia botar a tía por lle romper as pantis. E marcharon todos e deixaronme ali tirada, como as espiñas dos peixes. Non esquezas que el sempre senta na cabeceira. Vai solicitar cunha orde todo o que necesite, non o fagas agardar. Teña libretas enteiras ateigadas de bosques e paxaros, fermosos horizontes, pero no noso barrio non che podían gustar esas cousas. Era así, e todo o mundo o sabía. Había que ser parva. Un coitelo afiado podría seguir a liña daquel oso. Seguro que faría clac ao arrincalo. Dende a CEMI, Confederación Española de Machistas Ibéricos, estáse a levar a cabo unha campaña informativa na que se comparan as actitudes dos animais coas dos machistas ibéricos. Analiza o sintagma. Ás veces a análise paraliza os pensamentos. Cómeme. Imperativo. Come. A min. Para morder aquela isca que por min chamaba a berros. A isca dos labios de Teresa. Ela, que apenas é nada, desaparece tras as súas mans. Seguiremos alzando a voz, reivindicando o noso espazo.